Juan Carlos Francisco, diputado del PSOE en el Parlamento de Galicia, explicaba esta mañana su decisión de abandonar la política institucional por motivos personales, aunque las discrepancias con el rumbo parlamentario han sido también un detonante, ya que apoyaba a Gonzalo Caballero. Además, ha renunciado al cargo de secretario de organización del PSOE Provincial para disgusto del líder del partido, Rafael Rodríguez Villarino. pois amosar o meu agradecemento e e tamén amosar que quedo a disposición do Partido Socialista como militante de base que son e que vou a seguir sendo de aquí en adiante naquelas cuestións que me demanden, non hai ningún trasfondo de ningún tipo e a miña decisión é absolutamente reflexionada e consciente e bueno, e eu creo que era o momento de tomala Rafael rodríguez villarino agradeció el trabajo realizado por Juan Carlos francisco tanto en la provincia como en el parlamento y anunció quién será su relevo bueno, A él se deben moitas iniciativas legislativas cando bipartito estaba a gobernar yo yo un labor de una tarefa muy relevante en este período que ahora deixa por esas cuestiones persoais que tamén también elevavan a apartarse do que a súa trayectoria no partido a nivel orgánico eh, seguimos esperando que bueno que, que él pasado este paréntese, non se reincorpore con máis forza na medida de que as súas posibilidades persoais o permitan, e a partir de aí, loitar por o proxecto común que temos. Que temos porque digo que el, que agora é militante, porque non se apartou nunca do compromiso político, pois, bueno, vai a seguir colaborando con nos na medida en que as súas posibilidades o permitan. E, bueno, eh, engadir que, que esta provincia ten unha persoa que o vai a reemplazar, que é Eduardo Gea, pero bueno, as persoas non son reemplazables con, sin quitar de mérito a ningún dos parlamentarios que están no Parlamento non? cada unha aporta as súas valías e sustituir a Juan Carlos vai ser moi difícil pero bueno, eh, tempo hai que ter eh, Eduardo é unha persoa excelente e incorpórase con toda a ilusión